Muchísimas gracias, antes de nada, por asistir a esta presentación dun estreo dunha obra que vamos a ter aquí este próximo fin de semana, este próximo domingo día 9, neste mesmo auditorio, e que vai, bueno, pues, ben explicada, da man do seu productor executivo, Sandre Vázquez, que é a persona que, bueno, leva, digamos, que as riendas da productora Educateatro e que, bueno, unha empresa que xa leva traballando no noso concello para 3 anos. Digamos que os hitos aquí importantes do seu traballo, pues, son outras obras tamén de público infantil que, bueno, que tuveron moi, moi boa acollida, como Os Tres Porquiños e A Carrapuchiña Vermella. Nesta ocasión preséntanos unha obra que, bueno, non sendo un musical, si ten un contido musical bueno, importante, como 7 pezas, que pois, O Mundo Máxico de Pinocho. Tamén nos vai acompañar para, bueno, facer esta rolda de prensa Jacobo Sútil Nesta, que é o director da Axencia Galega das Artes Industriais bueno, a GADIC, que leva, bueno, traballando esta axencia dende o ano 2008, bueno, formando parte da Consellería de Cultura, e que, entre outras cousas, desenvolveron unha rede galega de teatros e auditorios cunha programación na que parte dela está formada por convenios nos que entramos tamén os concellos, e dentro deses convenios, pues, podemos traer obras e programas como o que imos ter aquí este fin de semana. Eu, sin máis, pasarvos a palabra aos dous para que nos faledes, pois, polo miúdo, do que imos ter o gusto de disfrutar aquí esta fin de semana, e a Jacobo tamén para que nos conte, pois, as novidades e como vai o proceso de desenvolvemento e de, bueno, de vida desta esencia galega. Cando que queras, Andre. Moi ben, pois, moitísimas grazas. Eu reitero o agradecemento tamén aos medios aquí presentes. Tamén o Concello da Redondela, que efectivamente dende que comezamos a nosa andaina neste mundo do teatro profesional sempre nos acolleu moi ben. Aquí estreamos Os Tres Porquiños, aquí estreamos A Carapuchiña Vermella, aquí estrearemos Pinocho, e estrearemos, sempre cando o Concello, pois, siga portándose tamén con nós, todas as obras que sigamos facendo, porque a verdade é que, bueno, estrenar en Redondela, que son supersticiosos, sempre supuxo grandes éxitos, así que vamos tocar madeira. E por outro lado, tamén me gustaría agradecer a Jacobo Sutil, en nome da Axencia Galega das Industrias Culturais, pois que apoiase a produción desta obra, que a terceira, a primeira que ten subvención, e non só nos gusta ter este apoio da GADIC pola parte económica, que tamén, ainda que é un arma de doble filo, porque despois empezas a gastar, e, bueno, non casan as contas ao final, sino tamén, pues, bueno, polo aval, que significa que non sei se máis de 50 proxectos que se presentaron a subvencións de producción, pues, que un de Educateatro, que O Mundo Máxico de Pinocho este ano, pues, significa que houve un consello que non soubo valorar ben e que lle interesou o proxecto para levar o espectáculo por toda Galicia. Ben, No Mundo Máxico de Pinocho, o que queremos é facer un espectáculo pluridisciplinar, é dicir, ten parte musical a través desas 7 cancións cantadas en directo e algunhas tamén acompañadas do piano en directo, ten parte de grandes ilusións, de maxia, é dicir, incorporados no medio da obra. Non é un espectáculo de ilusionismo, pero ten maxia, non é un gran musical, pero ten números musicais. Tamén empregamos outro tipo de técnicas, como, por exemplo, as sombras, e, bueno, creo que é un espectáculo que vai quedar moi ben. Nos intentamos facer unha adaptación, non puxo o móvil en silencio, pero agora mesmo xa o apago. Nos quixemos facer unha adaptación e realmente nos costou bastante o proceso de adaptar Pinocho, porque igual sí que Os Tres Porquiños e A Carapuchiña é un conto con un principio e un final que ten, pues, bueno, máis ou menos unha historia que todos coñecemos. En Pinocho enfrontámonos nin a un conto, é dicir, sino a un compendio de 36 capítulos que Carlo Collodi foi publicando, pues, a finais do século XIX en Il Giornale del Bambino, e aí, pues, bueno, son 36 capítulos, cada un co seu principio e o seu final, pero todo sigue o seu percurso, e a verdade é que foi difícil resumir un pouco toda esa historia, só nos baseamos en algún deses fragmentos, e reducilo, pues, a eses 60 minutos que dura a obra, máis as fotografías importantes, fotografías ao final cos personaxes. En Educateatro creemos que o público infantil é máis importante porque estamos creando novos públicos, e por iso tamén nos gusta que a experiencia de vir ao teatro non sexe únicamente coller a entrada na taquilla, entrar no teatro, ver a función e marchar, sino que nos gusta que dende que entren xa vai haber un fotocol valeiro para que les vayan sacando as fotos. Imos a repartir unha variña máxica a cada neno que entre no teatro para participar nos feitizos da fada e madriña, e despois a saída, pois, que poidan sacar fotografías cos personaxes, non? Bueno, moi bons días. En primeiro lugar, moitas grazas por convidar a Consellería de Cultura e Educación, a Axencia Galega das Industrias Culturais, a participar
nesta presentación, que como sempre digo, sempre que nace un novo espectáculo é unha moi boa noticia para non só o Teatro de Galicia, senón en xeral a cultura galega. Neste sentido, desde a Consellería de Cultura apoiamos tanto o nacemento de espectáculos con as axudas que damos a producción, como ben decía Sandre, pois este ano foron 25 espectáculos os beneficiarios das axudas de Agadic, entre eles estivo o Mundo Máxico de Pinocho, pero non é... hai que resaltalo, aparte da súa presentación que sabe de algunas claves de por que sae seleccionado e pola forma a documentación que presentan o proxecto en sí, o interese do proxecto para a comisión que evaluou o proxecto, fixo que en competencia con outros pues, resultara elexido, e ademais pola xira que ten tamén parece que foi unha boa elección. En ese sentido, tamén, aparte da distribución, tamén apoiamos a través de varios instrumentos. Un deles é a Rede Galega de Teatros e Auditorios, que é o principal circuito de distribución de artes escénicas e musicais en Galicia, que neste segundo semestre do ano vai ter 238 funcións en toda Galicia, en 38 localidades, 49 espazos, pero para iso necesitamos socios cómplices, como en este caso o Concello de Redondela, que é parte fundamental na distribución. Son cómplices, polo que vexo, tamén da compañía, pero tamén da Agadic, tanto na Rede Galega de Teatros Auditorios, coa que veñen participando a moitos anos,